Bo día, estimado señor vicepresidente primeiro e conselleiro de Presidencia, Xustiza e Turismo, Alfonso Rueda Valenzuela, excelentísimo reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Antonio López Díaz, presidente do clúster, demais representacións do sector turístico, profesorado, alumnado. Bo día a todos e tamén aos que seguen este evento vía streaming. A formación ten sido sempre un dos máis firmes piares nos que, dende hai tempo, vimos apoiando a nosa estrategia de turismo de Galicia. Unha aposta que nos permitiu avanzar na mellora da competitividade do noso sector e na excelencia turística. Dende Turismo de Galicia canalizamos esta labor formador a través do Centro Superior de Hostelería de Galicia, que saúdo a súa directora, que promove a internacionalización, a excelencia e a formación continua tanto dos futuros profesionais do sector como os profesionais en activo, aos que destina importantes esforzos para a obtención de novas habilidades, idiomas ou a mellora de atención aos clientes. Grazas a este centro, no que hoxe nos atopamos, Galicia avanzou no proceso de modernización e profesionalización do noso sector turístico, dotando de profesionais coa capacidade de liderado e de dar resposta ás necesidades dun sector tan cambiante e competitivo como é o turístico. Neste proceso, hoxe estamos de celebración. Damos un paso máis, un paso importantísimo. Mediante a sinatura que hoxe imos a facer coa Universidade de Santiago de Compostela, o Centro Superior de Hostelería de Galicia, inicia a tramitación tan esperada da memoria de verificación do título de Grao de Innovación Gastronómica e Xestión Hoteleira Dual que comezará a impartirse no curso académico 22-23. Unha aposta pola formación e a capacitación dos profesionais do sector turístico galego que tamén xogará un papel clave no proceso da reactivación do sector, sobre todo a pospandemia. E antes de darlle paso ao acto de sinatura e as intervencións do vicepresidente primeiro do reitor da Universidade, gostaríame darlle paso a un vídeo coas testemunhas do profesorado e antiguos alumnos do Centro Superior de Hostelería de Galicia. Paso o vídeo. Pues corría el año 1993, éramos un poco más jóvenes, pero teníamos muchísima ilusión y muchísimas ganas. Estábamos participando en la construcción de la primera escuela, del primer centro de formación de gestión hotelera en España. Había muchísimo trabajo, había muchísimas cosas que hacer, pero igual que había mucho trabajo, también surgieron muchísimas anécdotas. Yo tengo una muy en el corazón. Y al principio no teníamos residencia, los alumnos internos tenían que alojarse en un hotel. Todas las noches teníamos que ir a dormir al hotel con los alumnos para cuidarlos y para controlarles un poquito. A todos aquellos sitios donde vayas te puedes encontrar una persona del Centro Superior de Hostelería de Galicia. Yo he estado en Cabo Verde, en Londres, en París, en Mallorca, y siempre encontré a alguien del Centro Superior de Hostelería. Allá donde vayamos nos llaman los gallegos porque conocen nuestra forma de trabajar y cuando dices que vienes del Centro Superior de Hostelería de Galicia es como si llevaras un respaldo y la carta de presentación es muy buena. Bueno, pues lo cierto es que yo guardo personalmente un gran recuerdo del centro. Si tuviese que resaltar un valor, sin lugar a dudas, para mí serían las prácticas. Es lo que verdaderamente nos ha diferenciado durante todos estos años. Al principio eran mucho más locales, las primeras generaciones pues muchas demandaban, los alumnos demandábamos prácticas en Galicia y a medida que fue evolucionando cada vez más se fueron desarrollando prácticas pues en el resto de España y actualmente pues en todo el mundo. Tras 25 años, pues el centro ha ido creciendo, ha ido evolucionando, ha ido adaptándose y definitivamente, pues toca en este momento dar este paso al frente y creo que, pues que será fantástico, desde luego. Estudié cocina en el Centro Superior de Hostelería de Galicia y desde entonces lo que he intentado es poner en valor nuestra cocina, una cocina de proximidad, la cocina gallega.
Como cocinero he sido partícipe de un movimiento, la profesionalización de nuestro oficio. Para ello ha sido imprescindible tener personas preparadas, que se incorporan gracias a los estudios. Nuestra cocina es cada vez más prestigiosa y reconocida. El punto de partida ha sido el conocimiento. Este conocimiento tenemos que seguir alimentándolo. Para ello es imprescindible tener un punto de referencia, un punto gastronómico en Galicia. He dedicado más de la mitad de mi vida profesional al CSHG. En todo este tiempo hemos atravesado muchas etapas. Primero, de la mano de la escuela suiza, la SON, y después con la Universidad de Santiago de Compostela, impartiendo títulos propios. Fuimos los primeros, pero iban incorporando otras escuelas con competencias de gestión hotelera y gastronomía y también ofreciendo el grado. Llegó Bolonia y nosotros adaptamos nuestra diploma gestión hotelera para poder incorporarnos en el espacio europeo de educación superior. Para entonces no pudo ser, pero ahora con la firma del convenio de adscripción con la USC incorporamos a la carrera, culminando un proceso de muchos años. Estamos de enhorabuena. Desde Alumni celebramos este nuevo logro para el centro que sin duda será beneficioso para nuestros asociados actuales y futuros alumnos del CSHG. Con este reconocimiento oficial, nuestros titulados seguirán compitiendo en primera línea, avalando a tantos y tantas alumni que hoy ocupan puestos directivos en hoteles y restaurantes de todo el mundo. Comezamos unha etapa de novos retos para o Centro Superior de Hostelería de Galicia. Xuntos seguiremos traballando.
Vicepresidente primeiro da Xunta, directora da Axencia de Turismo de Galicia, directora deste Centro Superior de Hostelería de Galicia, presidente do Clúster do Turismo, secretario da Axencia de Turismo de Galicia, profesoras, profesores, estudantes. A verdade é que a mí me parece que se pode decir, sin caer en ninguna exageración, que hoxe é un día grande. É un día grande importante para este Centro Superior de Hostelería de Galicia. Centro que, dende o ano 1993, desde a súa creación, ven acreditando unha formación de excelencia no ámbito da xestión hoteleira e no ámbito da gastronomía. E hoxe, pois, vamos a poder dar un paso que é convertir este centro en un centro adscrito á Universidade de Santiago de Compostela. Non é algo novedoso a colaboración entre o Centro Superior de Hostelería de Galicia e a Universidade de Santiago de Compostela, porque dende o primeiro momento, dende o ano 1995, estamos conveniados, temos acordos con este centro e iso permitiu implantar e impartir aquí títulos que levaban o sello de título propio da Universidade de Santiago de Compostela. Por lo tanto, o que se fai hoxe é recoñecer esa traxectoria, recoñecer esa calidade acreditada e contrastada ao longo de 25 anos. É curioso que empezou ese convenio o ano que a Universidade cumplía 500 e agora, pois, 25 anos despois e un pouquiño máis, damos ese paso para avanzar en esta adscripción do centro á Universidade de Santiago. É un día grande para a Universidade de Santiago de Compostela. Dende que chegamos, asumimos como un reto poder incorporar esta formación que ten unha calidade acreditada e un recoñecemento internacional ao que a oferta de títulos oficiais universitarios. E esta adscripción vai a permitir que o que xa era unha formación de calidade, unha formación contrastada, poida agora levar, ademais, o selo de unha formación universitaria coa expedición de un título oficial. Lástima que hoxe non poda estar aquí a vicerreitora de titulacións da Universidade, por mor desta pandemia, pois está en un momento de cuarentena e non pode acompañarnos, ela que fixo pois tamén tantos esforzos xuntamente con outras persoas que están aquí, especialmente a directora do centro, para que hoxe puidéramos chegar a este momento. Pero é un día tamén importante para o estudantado. Vai a ter agora unha oferta formativa de nivel universitario, unha oferta que lle vai a ofrecer un título oficial e de validez en todo o territorio nacional, sin menoscabar en ningún caso a calidade e o bo facer que viña sendo acreditado e que foi acreditado durante estes anos. E é tamén, eu penso, que un día importante e grande para a nosa comunidade autónoma e concretamente para o sector da hostelería e o sector da restauración en Galicia. Non fai falta traer moitos argumentos para poñer en valor o que este sector está chamado, está representando xa e está chamado, a pesar de que estes momentos que estamos atravesando pois non nos deixan prácticamente vivir, pero digo, non fan falta moitos datos para poñer en valor o que isto representa dende o punto de vista económico, pero tamén dende o punto de vista social e dende o punto de vista da creación de emprego e de emprego dos nosos titulados. Podíamos utilizar, e na memoria que avala o título que se propón están perfectamente recollidos ali, podíamos utilizar casi máis de 20 documentos oficiais de distinto ámbito nos que se pon de manifesto a importancia da formación e a importancia da profesionalización tamén neste sector da restauración e neste sector da hotelería. Por lo tanto, o contar con un título oficial de validez en todo o territorio nacional que se sobrepón sobre unha formación de calidade acreditada ao longo deste tempo, me parece que é unha fórmula de éxito e por iso pois estamos no bo camiño tamén para contribuir á mellora deste sector na nosa comunidade autónoma. Hoxe acabamos de asinar, despois de uns intentos anteriores, tamén levados a cabo pola Consellería de Cultura, Educación e Universidades, cando o turismo dependía dela, pois acabamos de facer efectiva hoxe este convenio de adscripción. Non é máis que o primeiro paso,
Agora mesmo o que temos é que poñer a andar ese proxecto de novo grao en innovación gastronómica e xestión hoteleira. Confiemos en que, despois da firma deste convenio, pois os trámites evolucionen o máis favorablemente posible e da forma do xeito máis rápido posible para que canto antes poidamos estar aquí tamén, pois, digamos, celebrando a implantación deste novo título oficial. Un novo título oficial que, ademais, presenta outro elemento, diríamos, de modernidade e que tamén nos fai sentir especialmente satisfeitos. Vai a ser un título que se acolla a esa modalidade de título dual, porque entendemos que en ámbitos como este, unha cousa é a formación académica que se pode facer nas aulas, que é importante, pero outra tamén de moito valor é a formación práctica que se pode adquirir e a través de prácticas, a través de traballos que realicen os nosos estudantes nas distintas empresas dos distintos sectores relacionados coa súa formación. Hai un plan de estudos onde aparecen máis de 2.500 horas de prácticas ao longo dos 4 anos nos que se distribúen a formación que será característica deste novo grao universitario. Polo tanto, tanto polo feito de convertir en título oficial o que ata agora era un título propio da Universidade de Santiago, como polo feito de que isto se leve a cabo baixo esta fórmula de títulos duais, me parece que engaden máis valor aínda o que aquí se viña facendo e o que queremos que se siga facendo nesta colaboración entre Centro Superior de Hostalería de Galicia e Universidade de Santiago de Compostela. Os logros que nos trouxeron hasta aquí, pois é o mellor aval para estar convencidos que o que vayamos a facer daqui para diante vai a ser exitoso. E, como digo, os máis directamente beneficiarios van a ser os estudantes, que van a poder sumar á formación un recoñecemento dun título oficial, pero, en definitiva, beneficiados con esta nova iniciativa vamos a ser todos os galegos, toda a comunidade, porque vamos a suministrar persoas moi cualificadas, moi formadas, para incidir nesa liña de profesionalización nun sector trascendental para a nosa economía e para o noso emprego, como é o sector turístico, a través dos servicios de hostelería, a través dos servicios de restauración. Esa capacidade de xerar novas oportunidades de traballo, de emprego, de xerar riqueza neste país por esta vía da profesionalización do turismo, me parece que é un obxectivo estratégico para todos e, polo tanto, eu estou seguro que estamos a camiñar na dirección correcta. Grazas a todos polo seu apoio, pola disposición, por facer isto posible. Quizás tardamos un pouco máis do que debíamos, pero está ben o que ben acaba e a mí me parece que este é un paso trascendental neste camiño para a mellora, a profesionalización deste sector, para mellorar, en definitiva, a nosa sociedade, a nosa comunidade, a sociedade máis próxima, que é a razón que xustifica tamén a universidade. Moitas grazas a todos. Bueno, moi bons días a todo o mundo. Quero, en primeiro lugar, excusar a asistencia do presidente da Xunta de Galicia, que tiña que estar aquí. Este é un acto moi importante e, dende logo, merecía, e esa era a intención, a presencia do presidente da Xunta de Galicia para darlle a solemnidade que ten. É sinxelo, pero moi importante. Como dixo o reitor, estarán pensando todos, lóxico, pois probablemente chegue moito máis tarde do que tiña que haber chegado. Esa era a hora de que arrancáramos este proceso. O presidente está agora mesmo no comité clínico, igual que o conselleiro Román Rodríguez. Por lo tanto, despois me quero referir a Román e ao reitor, polo que logo explicarei, o que saludo e agradezo moitísimo que estes aquí, igual que, por suposto, a directora da Axencia de Turismo, a directora da Escola, a todo o cadro docente, alumnos, antigos alumnos que tamén están aquí e non perderon a súa vinculación e explican moito da potencia
co seu exemplo e da permanencia e do prestixio que este centro ten, e aínda máis que ten que ter sin ninguna dúbida, e, por suposto, o presidente do Claustro de Turismo e os representantes das asociacións provinciais de hostelería, que ao final son esa conexión tan importante e que explica moitísimas das cousas que pasaron e que significou este centro nos últimos 27 anos, esa conexión entre o tecido empresarial, a empresa e os alumnos que salen deste centro e que teñen todas as perspectivas profesionais que se lles abriron durante moito tempo e que se lles tienen que abrir moitísimo máis. Decía que quería pararme un momento no reitor e en Román Rodríguez porque eu teño que dicir que unhas primeiras chamadas que recibín cando, alá por no mes de setembro, asumín as competencias de turismo foi do reitor para decirme que estaba isto pendente e isto tiña que facerse. E tamén de Román Rodríguez, que me dixo, oye, isto está a punto de facerse, non se pode parar, hai que culminalo. Por tanto, se algún mérito hai de que hoxe empecemos, porque tamén o dixo o reitor, é o principio do camiño nada máis, e deles, dende a Universidade, de Román Rodríguez, que fixera todo este proceso, do equipo de turismo, por suposto, do cadro docente, que vai asumir unha enorme responsabilidade, e tamén me pararei un momento nese aspecto, bueno, pois o que me tocará a min, o que lle tocará ao meu equipo, é conseguir que este proceso que hoxe se inicia, tamén, como decía o reitor, non se pare, porque abrimos a porta, que parecía o máis difícil, porque mentras a porta estivera pechada, nada máis se podía facer. Agora se abre un proceso, nos pusemos tamén un obxectivo e un reto que é que no curso 22-23 todo o que hoxe asinamos e empezamos é unha realidade. Tanto nos queda traballo. Temos o tempo necesario, tampouco demasiado tempo, temos o tempo xusto. É certo que isto tamén foi unhas cousas que a mí me convenceu para dar o paso adiante. Eu vin que estaba perfectamente planificado e traballado e, polo tanto, agora o que hai que facer é ir cumplindo os obxectivos desa planificación que se fixo aquí, na propia escola. Por lo tanto, vamos a empezar. Este centro ten 27 anos de historia. Como decía o vídeo, empezou a súa andaina un ano despois do Xacobeo 93, que tantas cousas cambiou en Galicia, que nos convirtiu no escaparate de tantísimas cousas que desde entonces non fixemos senón intentar que melloraran, intentar transmitir esa imaxen de Galicia, a súa calidade no turismo, na súa hostelería. Bueno, todo iso empezou, ou polo menos tuvo unha etapa diferente en aquel momento no ano 93. E esta escola, desde entonces, tuvo máis de 2.500 alumnos, según os datos da propia escola, que son tanto como decir 2.500 profesionais que están traballando por todo o mundo. Se ve nese mapa de aí arriba e o sabedes todos perfectamente. O decía o vídeo tamén. Os gallegos, que en calquer sitio teñen ese marchamo de prestixio porque estudiaron aquí e porque teñen, ou temos no noso ADN, intentar facer as cousas ben ali onde nos toque traballar, ou onde nos toque estar facendo as cousas. Por lo tanto, vimos de todo ese pasado que explica o que hoxe facemos. Estamos nun presente complicado, complicadísimo. Ninguén de nós pensou, pois este acto tivemos feito hai un ano xusto, ninguén tiña na cabeza o que nos estaba esperando pouco tempo despois. E o que levamos pasado todo este ano e o que leva pasado a hostelería. E aquí están os representantes da hostelería, cos cales, bueno, pois estamos últimamente mantendo moitísimas conversas para intentar botar unha man nun momento complicadísimo, nun momento no que é necesario facelo, nun momento no que hai que intentar que todo o bo que se construíu durante tantos anos aguante para cando todo volva á normalidade, máis ou menos, porque eu creo que nada vai a ser, por lo menos durante moitísimo tempo, como era hai un ano, antes de que todo empezara. Moitas cousas van a cambiar e, por lo tanto, había unha solución que era esperar a que todo se recupere ou intentar aproveitar o tempo para que cando volvamos a esa normalidade, o novo escenario que se abre nos colla preparados. E isto explica en gran parte dar este paso tan importante. Estar preparados para todo o que ten que vir, que, xa digo, e o sabedes todos moito mellor que a min, que sodes profesionais do turismo e da hostelería, moitísimas cousas van a cambiar e moitísimas cousas que antes non se lle daba valor, se lle vai dar moito máis e probablemente cousas que antes nos parecían o máis importante deixarán de serlo, polo menos o serán nunha medida moito máis pequena. Por tanto, imos preparar o futuro. Imos darlle competitividade aos centros e aos lugares, ás persoas que o merecen.
Eu son perfectamente consciente, na Xunta de Galicia somos perfectamente conscientes de que non ter este grao, este segundo grado dual universitario e primeiro da Universidade de Santiago que se vai facer, isto engade un plus de competitividade, engade un plus de excelencia o que xa era moi bo, pero tamén vai dar un enorme grado de exixencia. E haberá moita xente pensando, si este paso que damos agora está ben dado, está ben planificado, se merecía, non se merecía. Evidentemente, aquí hai moitas dificultades, senón isto só teríamos feito hai tempo. E, por lo tanto, todas esas resistencias e todas esas suspicacias e toda esa vixiancia que vai ter este paso, o que nos ten que facer a todos os que, cada unha a súa esfera, forma parte e decidimos dalo, é ser conscientes de que esa exigencia vai estar aí. E eu tive unha reunión, e se acordarán, porque hai profesores e profesoras que estiveron nesa reunión, outros que nos están vendo por streaming, pois hai apenas 2 meses e me convencín de que cando un equipo humano está absolutamente concentrado nun objetivo, o ten moi pensado, valorou os pros e os contras, sabe perfectamente que deles vai depender o éxito ou fracaso e din que hai que dar o paso adiante, eu, dende logo, salín daquela reunión convencido de que había que dalo. E, por lo tanto, toda esta exigencia e esta responsabilidade que vos botades encima vos principalmente, que lle trasladades tamén aos alumnos, porque ahora hai que non perder nada do bo, de moito bo que hai aquí, dese ensino, desa conexión co mundo empresarial, desas prácticas das que se falaban no vídeo, e que todos coñecedes e sabedes que son un dos grandes valores deste centro, todo eso non se pode perder, e aparte hai que engadirlle que isto vai ser a partir de agora un grado, como hai en outras moitas escolas de hostelería de prestixio, e que, polo tanto, non telo ahora mesmo estaba colocando a esta escola, nos últimos anos especialmente, nunha situación moito máis difícil. Bueno, pois, vamos a dar ese paso fundamental. Vamos a seguir coa aposta por esta escola. O ano pasado se fixo aquí un investimento importante. Este ano se pon en marcha a aceleradora para tutelar proxectos turísticos de calidade. E, ao final, todo o bo que hai aquí hai que mantelo e seguir cara adiante. Por lo tanto, reitor, moitísimas gracias, porque esta é unha alianza que fai esta escola, que fai a Xunta de Galicia, cunha universidade dun enorme prestigio como a Universidade de Santiago. Eu tamén, casi unha percepción personal, cando vexo o rector e o equipo reitoral tan convencido de que isto había que facelo, vendo que lle dan tanta importancia a esta inscripción e a todo o que ten que vir despois, pois un se queda un pouco máis tranquilo. Por tanto, agora, nestes momentos tan difíciles, nestes momentos en que todo o que tiñamos por delante, todas as perspectivas profesionais e do turismo, todo o bo que se estaba facendo en dos profesionais e desde os que se preparan e se preparaban para ser profesionais, facía pensar nos millores augurios. Ahora que todo, de repente, parece que se veu abaixo, vamos a salir con máis forza e vamos a prepararnos. E esta é unha preparación fundamental. Galicia, creo que necesitaba que esta escola fixera o acto que fai aquí, empezar a dar pasos e que no 22-23 todos esa outra maneira, pero conservando as moitísimas cousas boas que se conseguiron aquí en 27 anos. Por tanto, neste xacobeo que nos ten que encher de esperanza, este xacobeo que empeza dun xeito tan complicado, pero que irá millorando conforme millora a situación sanitaria e con esa tranquilidade de que temos un ano 22 por diante, ademais do 21, que, dende logo, haberá que aproveitalo e teremos tamén tempo a aproveitalo, nos ten que coller con o mellor sector hosteleiro e turístico, con confianza, despois de pasar toda esta situación tremenda na que todavía estamos, e con forzas para que todo ten que vir. Eu creo que se vai abrir unha nova oportunidade para Galicia no turismo cando todo isto pase, e para iso vamos a aproveitar o tempo agora, vamos a aproveitalo cando chegue a ocasión e vamos a estar preparados como se prepararon aquí tanta xente durante 27 anos. Por lo tanto, noraboa, nos poñemos a traballar. Eu sei que a Xunta de Galicia lle quede unha responsabilidade moi grande para que este paso final teña a aplicación práctica que todos esperades, pero creo que todo o traballo feito aquí durante tantos anos, todo o esforzo, todos eses profesionais que agora mesmo están dirixindo negocios de hostelería, dirixindo establecementos que lle dan un enorme prestixio, co prestixio que les acadaron, a formación que aquí tiveron, todo ese tecido empresarial que confía no que aquí se fai, creo que merece ese esforzo e, dende logo, pola Xunta de Galicia, e creo que tamén falo pola Universidade, non vai quedar. Noraboa, porque este é un mérito voso antes que de ninguén. Moitas gracias.